dende a Biblioteca do Cid de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde realizamos o programa número 2 da Radio na Biblio. No equipo de realización estamos Tabata, Brian, Julia e Carlos. Este é un programa especial dedicado á galega máis universal, Rosalía de Castro. Como todos sabemos, o pasado 24 de febreiro foi o seu día, a data do seu nacemento. Rosalía é unha figura mítica querida polo pobo. Soubo plasmar os sentimentos de Galicia cunha poesía entendida, recitada e cantada polos galegos, moi identificada coa súa obra. Has de cantar, niña gaiteira, has de cantar, que morro de pena. Canta, niña, na leira da fonte, canta a leche, boriños do pote. Canta, niña, comprando compás, da leche unha proia, da pedra do lar, papiñas con leche. Naceu en Santiago de Compostela o 24 de febreiro do ano 1837. Foi bautizada cos nomes de María Rosalía Rita. Morreu na súa casa de Iria Flavia en Padrón o 15 de xullo de 1875. A súa casa agora é un museo. Casou con Manuel Murguía e tuvo 7 fillos. Rosalía escribiu moitos libros en galego e en castelán, La hija del mar, En las orillas del sal, Pero follas novas e cantares galegos son os seus libros máis coñecidos. A súa obra presenta o interior da alma galega, nacemento da morriña e o non vivir. Así mo pediron na beira do mar, o pé das ondiñas que veñen e van. Así mo pediron na beira do río, que corre entre as ervas do campo florido. Cantaban os grilos, os galos cantaban, o vento entre as follas ruxindo pasaba. Cantaban os prados, manaban as fontes entre... No colexio celebramos este gran día para recordar e facerlle unha homenaxe. A continuación, os nosos compañeiros entrevistan as dúas mestras do colexio, Angélica e Patricia. Bo día, Patricia. Quedou contenta da preparación e resultado da homenaxe a Rosalía? Bos días. Non só eu, senón que toda a comisión de organización do acto de Rosalía estamos moi contentos do resultado conseguido. Aproveitar dende aquí para dar as gracias a todo o profesorado que traballou moitísimo para realizar as pancartas e tamén para traballar moitos poemas de Rosalía, e tamén dar as grazas ás familias que foron á Praza do Chao para compartir con nós este acto tan bonito e, dende o meu punto de vista, dos máis emotivos que se realizan no centro. Bo día, Angélica. Bo día. En que consistiu o acto? Que aconteceu no mesmo? Pois o acto consisteu na elaboración dunhas pancartas polos todos os nenos e nenas do colexio dun poema de Rosalía de Castro que reflexaba digamos que as injusticias e a marcha e a soedade da xente que quedaba aquí cando outros tiñan que emigrar. Isto foi unha proposta da Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega e nós recollimos esa proposta e fixemos sobre un poema de Rosalía unhos dibuxos, unhas pancartas para conmemorar ese día. O acto estuvo moi ben e participaron todos moi ben e eu penso que a todos os veciños e veciñas do noso colexio lles gustou moito. Moitas grazas pola vosa colaboración neste programa especial dedicado a Rosalía de Castro. Abrimos teus doces labios, dando respostas que dis,
acto tamén contamos dúas cancións dos poemas de Rosalía, Viudas dos Mortos e Pasarrío. Estes poemas foron musicados por Pedro Rodríguez e a nosa profesora de música Marta, que imos entrevistar a continuación. Gustalle musicar os poemas de Rosalía? Bueno, pois a verdade é que sí. Disfruto moitísimo. Eu leo uns poemas e cando os leo, pois suxírenme unha música. E ademais unha música que poda ser cantada por todos vós, polos nenos e nenas do colexio. A verdade tamén teño que dicir que fago con moita humildade, porque Rosalía foi cantada por grandes cantantes, Amancio Prada, tamén Los Tamara, e moitos outros cantantes que pois cantan de maravilla a Rosalía de Castro. Pero, bueno, eu intento musicar para que os nenos e as nenas aprendan tamén os seus poemas. Recordo que no ano 2013, cando se celebraba o 150 aniversario do libro Cantares Galegos, pois musicamos as de cantar, e os nenos e as nenas pois gustoulles. Despois, o ano seguinte, estábamos traballando no proxecto Ríos, Rosalía ten un poema moi bonito dedicado tamén ao río, e tamén fixemos esa canción, e de feito todos os anos repetímola e cantámola para celebrar a Rosalía. E este ano, pois con motivo de traballar o poema sobre a emigración de Viudas dos Vivos, Viudas dos Mortos, pois ocurriuseme tamén así algunha melodía sinxela, que o poema, ainda que fala da tristeza, da emigración, dos problemas sociais, pois puxémoslle unha música un poquinho máis alegre para que tampouco fose todo tristura. Pero sí, podo dicir que disfruto moitísimo cos poemas de Rosalía e poñéndolles música tamén. Para todos vós, desde logo. Ola, gustouvos esta actividade? Si, gustounos moito. A min, sobre todo, gustoume porque foi un día no que estuvemos todos xuntos, pois que todos os cursos traballaron moito nas súas pancartas. Tamén me gustou moito a manifestación. A mí o que máis me gustou de todo foi a manifestación, porque cando recito as poesías saime mal e cando grito, pois saime ben. A min gustoume moito e o que máis me gustou foi cantar. Lichedes algún libro dela? Eu li poemas soltos, e son moi bonitos. Pois é outro tanto do mismo, pero a verdade é que encántame porque expresa toda a súa vida con poemas. Eu solamente me sei os poemas que me enseñaron neste colexio, pero leín uns poemas dun libro. Eu li o libro de Cantares Galegos. Que foi o que máis vos gustou? A mí, recitar o poema Alborada. Pois a min cantar e estar todos xuntos, pero tamén me gustou bastante a manifestación por Rosalía de Castro, para que sempre siga viva. A min a manifestación. A min recitar o poema e cantar. Que opinades do traballo que fixemos aquí no colexio, os nenos e nenas? Pois costou no traballo, pero ao final quedou moi bonito. Todos os cursos traballaron moito. Eu creo que o que máis me gusta diso é que
Pois que neste colexio todos sabemos que se traballa en equipo moito. Eu creo que todos os cursos fixeron iso. Eu creo que todos traballaron moi ben nas pancartas, pero na miña clase, que é a única clase que sei como traballamos, pois costounos moito facer os dibuxos que fixemos nas pancartas. Traballamos moito e quedou todo moi bonito. As entrevistas imos escoitar tamén aos veciños e veciñas que nos acompañaron neste día. Hola, bo día. Bos días. Podemos facervos alguna pregunta? Sí, como non. Coñecen a escritora Rosalía de Castro? Si conocíamos? A escritora Rosalía de Castro? Sí, eu xa fun á casa dela. Leron algún libro dela? Si, eu teño un, que eu comprei ali o día que fui. Gustaste os seus poemas? Moito. Casi usei todos, algúns. Gustouche a actividade que presentamos desde o colexio? Si, e hoxe estiveste moi ben todos, Que opina dos traballos que fixeron os nenas e nenas de colexio? Si, moi ben, Pois moitas grazas. Vale. Gustouche esta actividade? Si, moi bonita, Coñece a escritora Rosalía de Castro? Si. Leron algún libro? Si, Follas Novas. Gustoulle a actividade que presentamos dende o colexio? Si, moi bonita. Pois moitas grazas. Estuvo moi ben, gracias. Hola, bo día. Hola. Coñece a escritora Rosalía de Castro? Sí, claro, algunha das súas obras. Leron algún libro dela? A verdade é que enteiro non. Lín a pedazos. Gustonlle os seus poemas? Sí. Son un pouco a veces difíciles de leer polas súas palabras, pero sí. Gustoulle a actividade que presentamos dentro do colexio? Sí, sen dúbida, está moi ben a coñecer os poetas galegos. Que opina do traballo que fixeron os nenos e nenas do colexio? Está maravilloso. Hola, bo día. Hola, moi bons días, enhoraboa pola celebración do Día de Rosalía, que salimos moi ben. Unha pregunta, coñeces a escritora Rosalía de Castro? Sí, por suposto, tive moi bons profesores como a vos na miña escola, ensinaronme e aprenderonme todo o que significaba Rosalía de Castro e a profundidade dos seus poemas e dos seus escritos tamén. Liches algún libro dela? Sí, a verdade é que lín os que me recomendaban na escola. Fora de eso non tiven oportunidade de continuar ese tipo de literaturas, descubres outras máis atractivas, pero non quita o mérito de ter escrito esas verbas no tempo que foron escritas. Gustouche a actividade que realizamos hoxe? Pois por suposto, pareceme fundamental que este tipo de accións se sigan facendo con moitos outros días, con moitos outros argumentos, e dende logo o traballo que vos facedes xunto cos vos profesores é moi agradable para os pais vir a velo. Vale, moitas gracias. Nada, moitas grazas a vos e enhoraboa polo da radio tamén. E isto foi todo por hoxe, un programa dedicado á gran escritora galega Rosalía de Castro, dentro do vindeiro programa de Radio Navibio.